Antes de nada de pasar ao primeiro punto, quero trasladar o pésame de todo o grupo de goberno ao Partido Socialista polo falecemento dun histórico do partido, vale? Ontem pude acompañarnos cando foi de Maruxa, trasladamos a todos o noso pésame. Gracias. Primeiro punto da orde do día. E a aprobación se procede dos borradores das actas do seguinte sesión. Vou ir unha por unha porque son varios. A ordinaria do 23/11 de 2018. Algo que apuntar ou algo que comentar? Votamos entón. Votos a favor? A segunda extraordinaria urxente o 17/12 de 2018. Votos a favor? A terceira, tedes que perdonar, pero extraordinaria do 19/12 de 2018. Algo que votos a favor? Extraordinaria urxente do 27/12 de 2018. Votos a favor? Extraordinaria urxente do 29/12 de 2018. Votos a favor? E agora pasamos ao punto número 2. E a aprobación se procede a modificación de crédito 1/2019, crédito extraordinario financiado con préstamo provincial POS Plus 18. En la documentación enviada, pues está a proposta de acordo, vou dar lectura a mesma. Eu sei. Esa. Sí, esa, sí. Ben, teñen a documentación, verdade? Sí. Vale. Eu xa non vou dar lectura sobre o material infernal e outra pavimentación de enviais al Dalice outros. O outro é un vial, un pequeno tramo en San Xusto que quedou pendente, na que se había aglomerado, que iba polo interior da aldea, que chegou hasta a vivenda última e que agora continuar hasta a entrada na que sube a Sabugueiro. A proposta de acordo di o seguinte. Primeiro, a aprobación inicial do crédito extraordinario número 1/2019 mediante o que se dote crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación con cargo ao préstamo provincial, por importe de 146.431,84. Segundo, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante 15 días hábeis, durante os que os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Algo comentario, algo que se tal? Votos a favor desta modificación? O terceiro punto, a aprobación se procede da adxudicación do expediente de contratación 11/2018, Servicio de Axuda no Fogar, modalidade de dependencia. Onde teñen todo o expediente, puderon ver todos os informes, as actas das mesas de contratación reflexadas, cada unha delas, e ver o cadro onde están os licitadores, o prezo ofertado, por horas, en IVA con IVA, e o acordo que temos que tomar é o seguinte. Primeiro, adxudicar o contrato de servizos cuxo obxecto é Servicio de Axuda no Fogar, modalidade de dependencia, por procedimento aberto, tramitación ordinaria, a empresa Senamedia SL, con CIF, número, xa non vou a ler, por ser oferta que no seu conxunto se considera coa mellor relación calidade-prezo á vista da puntuación obtida tras a aplicación dos criterios de valoración. Sería yo, porque te molesta. Gracias, non te preocupes. Si veo que necesito... Gracias, Paula. O precio sen IVE anual sería 227.877,40 para un ano, os 12 meses, e para 24 meses de 455.734,80.
punto, bueno, conforme se indica na cláusula segunda, o importe total do contrato determinarase en función do número de horas efectivas de prestación de servicio que efectúe a empresa adxudicataria, dado que o número de horas é unha estimación, no caso de que o número de horas efectivas sexa inferior ao número de horas estimadas, o adxudicatario só terá dereito a percibir o custo das horas efectivamente realizadas. O Concello non está obrigado a demandar unha determinada cantidad de horas ni a gastar a totalidade do prezo estimado. O terceiro punto indica que o prazo de duración do contrato xa é 2 anos, 24 meses. O cuarto, autorizar e dispoñer o gasto para o ano 19 polo importe de 217.312,04 euros, con cargo a aplicación orzamentaria que se indica. Dado a natureza plurianual do gasto e de conformidade co establecido no artigo 174 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por lo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, a realización do gasto quedará subordinada á consignación de crédito xeitado suficiente no orzamento do Concello de Ousame nos exercicios 20 e 21 respectivamente. Quinto, notificar a adxudicación a todos os participantes no proceso de licitación o enderezo electrónico por el sinalado e a través da plataforma de contratación do sector público. Sexto, notificar a Sanamed, o CIF, que antes mencionábamos, adxudicatario do contrato, o presente acorde, citalo para a asinatura do contrato. De conformidade coa cláusula 19 do PK, a formalización do contrato non poderá efectuarse antes non poderá efectuarse antes de que transcorran 15 días hábiles desde que se remita a notificación da adxudicación aos licitadores e candidatos. Finalizado o prazo anterior, se que se tivese interposto un recurso especial en materia de contratación que leva aparellada a suspensión da formalización do contrato, o adxudicatario formalizará o contrato no prazo máximo dos 5 días hábiles seguintes. Autorízase a alcaldía a realizar o requerimento ao adxudicatario para fixar a data definitiva de formalización do mesmo. Sétimo, publicar a adxudicación do contrato mediante anuncio na plataforma de contratación do sector público que actúa como perfil de contrato do contratante dentro do prazo de 15 días. Oitavo, formalizado o contrato, este deberá publicarse na plataforma de contratación do sector público dentro de 15 días tras o perfeccionamento do contrato. A palabra contrato de... Noveno, dentro dos 3 meses seguintes á formalización do mesmo, debe remitirse ao Consello de Contas copia certificada do documento no que se formalice o mesmo, acompañado algún extracto do expediente administrativo. Do mesmo xeito, deben comunicarse os datos básicos do contrato ao rexistro de contratos do sector público. No informe de Secretaría de Intervención que tiña, pois aparece cal era o precio de licitación e todos os antecedentes deste expediente. Sabemos que o orzamento estimado co que parteu eran 644.413,29 e a adxudicación 473.964,19. Algo que... Sí, vamos a ver. Estimada 19.613 no 19, por un importe de 217.312. E entonces, máis adiante, fálanos de que a realización do gasto quedará consignada no orzamento do Concello nos exercicios 20 e 21. Isto non era para todos por 24 meses. 2 anos. Como se entende? Sí, vamos a ver, porque ese é un precepto da Lei Reguladora de Facendas Locais. Como este contrato é plurianual, é dicir, estendo os seus efectos jurídicos máis alá do exercicio orzamentario, a Lei de Facendas Locais obriga a incluir esa cláusula. É un artículo expreso da Lei de Facendas Locais. É dicir, neste exercicio de 2019, o Pleno, que é o órgano de contratación, só pode autorizar o gasto para este ano. Entón, para ano 2020 e 2021, o que ven a dicir este artigo é que o contrato queda subordinado a que se consigne crédito no orzamento, pero é unha obriga. É unha obriga, pero, entón, temos unha obriga no 19, no 20 e no 21. Sí. Sí. O contrato faixe que eu entendo por 24 meses. Sí, pero chega hasta o 2021, porque hasta xaneiro do 2021, entendo. Contase desde a formalización do contrato. Este contrato vais a adxudicar se aproba hoxe, pero non será formalizado porque pola súa contía este contrato é susceptible de recurso especial en materia de contratación. Entón, unha vez que se adxudique, se notifica a adxudicación aos licitadores.
e se publica a adxudicación na plataforma de contrato do sector público, que pode ser o luns, o martes ou o mércores, a partir de aí hai que contar 15 días hábiles. Non contarían nin sábados nin domingos, xa estaríamos en febreiro. E unha vez que pasen esos 15 días hábiles, nos 5 días hábiles seguintes tense que formalizar o contrato. Por lo tanto, a data prevista de formalización vai a ser en febreiro. Se non pasa nada extraño. Entón, iría de febreiro de 2019 a febreiro de 2020 e a febreiro de 2021. Por eso este contrato estende os seus efectos a todos eses exercicios orzamentarios. E esa cláusula é unha transcripción dun artigo da Lei de Facendas Locais, porque digamos que este ano non podemos comprometer os anos venideiros. Quer dicir, isto que implica é que nos orzamentos dos próximos anos, como xa está formalizado este contrato, tense que incluir o crédito para facer fronte a este contrato administrativo que ahora se adxudica. Referente a outra cousa que non me... Bueno, vexo un precio demasiado axustado o que se preveía e vexo que, bueno, non sei o servicio que pode dar esta xente. De aí ven que cando se falara de sacar a contratación isto, o baremo que despois se axustou, sigo dicindo que non é lógico que prime tanto o precio encima do servicio, e agora hai 2 puntos de diferencia porque cambiouse, pero bueno, con todo eso 10,65 € me parece un precio en relación ao que establece de 15 €, un precio demasiado baixo. A xente que vai traballar aquí non sei que salarios ten. Ben, pois con respecto a eso, dígolle que o saiba que esta empresa que vai prestando os servicios durante este ano, que a xente que está traballando está contenta, tamén o aspecto que vostede acaba de comentar, no que se refere a remuneración. Nos sacamos un precio maior que o que tiñamos no ano anterior, superior, o sea, sacouse o contrato por unha cuantía superior a que viña prestando. Se presentaron 2 empresas e unha delas se incurreu incluso en baixa temeraria, que tuvo que xustificar. E se quere a xustificación, forma parte do expediente, e xustifico dicindo que xa viña prestando ese servicio por ese precio, que vai seguir prestando, e aparte disso podemos corroborar, porque leva prestando durante todo o ano e pico. Non sei como... Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, non sei que fixeron como. Cando fotocopia. A cuarto punto, a aprobación se procede da adhesión ao pacto dos alcaldes para o clima e enerxía. A FEGAM firmou un acordo xunto ca Xunta para este pacto de alcaldes. De feito, outro día en Ribeira unha reunión de todos os alcaldes, non dos daqui, sino de toda a provincia, e entre eles estaba non o presidente da FEGAM porque estaba no outro lado, pero o vicepresidente, o alcalde de Oroso. Estivo tamén a consellera, o que quedou a directora xeral para exponer, e en que todos os alcaldes, todos os concellos se van a adherir, teñen que cumplir unha serie de condicións durante un período de anos, primeiro facer un análise da situación real. Antes de ler o texto, todos sabemos que no Concello durante estes últimos anos, aparte non temos unha auditoría ambiental, pero tenemos que se escribirse para agora e habrá axudas para elo, pero levamos traballando en sustituir luminarias por LEDs. En principio, nos quedan fallanos o que había de mercurio, se cambara, fíjate, a sodio, que xa parece algo que é moi anterior en tempo e a de onte, e agora estamos poniendo LEDs. Temos de feito un proxecto presentado ao Ministerio que se presentou no 17 e que nos comunicaron, requeriron documentación, cumplimos, pero que, de feito,
dirixín un escrito ao Ministerio estes días para que nos resolvan canto antes, porque non era para ter executado xa a principios, a finais do ano pasado, e todavía non nos chegou a resolución a uns concellos sí e a outros ainda non chegou, van por orden, non? Pero moi lento que xa salemos nova convocatoria, vamos a presentar proxecto nova convocatoria, non temos todavía executada a anterior. Estamos poñendo nos locais sociais, PERET, imos cambiar dentro deste edificio todas as luminarias por LED, se cambiou no campo, no polideportivo, que había un consumo altísimo debido ás luminarias, agora se está cambiando, van a proceder estes días o cambio en Cabanetá das luminarias, e vamos a seguir traballando por o aforro enerxético. En breve faremos nunha reunión con vostedes todo o que se leva facendo nesta legislatura en canto ao aforro enerxético, e o van a poder nos levar aí con datos, porque lle pedín a empresa de enxeñería que traballa para nós, que fixese un resumo para que fose coñecedores do mesmo. E queremos seguir a traballar nesa trayectoria. Tamén temos, en canto a recuperar espacios degradados no monte de San Lourenzo, que se firmara un convenio pola Comunidade de Montes, no que nos cedía unha parte do seu monte para actuar sobre ele. Xa enviou Medio Rural un proxecto no que se vai a reforestar unha zona ampla que logo lles pasarei, e quedará un espacio onde van a caducifolias, onde antes había outras especies non autóctonas e outras invasoras, e tamén se actuará limpando de acacias a superficie que o rodea. Creo que vai a ganar moitísimo, e tamén animará a Comunidade de Montes a que daremos todo tipo de asesoramento que necesite para actuar nese monte, que creo que ten unhas características singulares que o fan único, cando menos. Eu vou a ler o acordo plenario. Que di o seguinte: a Comisión Europea puxo en marcha en 2008 o Pacto dos Alcaldes, unha iniciativa aberta a todas as cidades e municipios en Europa co objetivo de involucrar as autoridades locais e os cidadáns no desenvolvemento e a aplicación da política enerxética da Unión Europea. O pacto consiste no compromiso das cidades asinantes de ir máis alá dos obxectivos adoptados para o ano 2020 pola Unión Europea para reducir as emisións de CO2 a través de medidas de eficiencia enerxética e accións relacionadas coa promoción das enerxías renovables e da mobilidade urbana sostible. A adhesión a esta iniciativa supoñía acollerse o denominado Obxectivo 20-20-20, cuxa meta era aumentar a eficiencia enerxética un 20%, aumentar o uso de enerxía procedente de fontes renovables outro 20% e reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro un 20%, daí o 20-20-20 para o 2020. A partir do éxito do Pacto dos Alcaldes en 2014 lanzouse a iniciativa Medio Sagat, basada no, perdóname por meu inglés, son de francés, baseada no mesmo modelo de xestión pública, mediante que se invitaba as cidades a asumir compromisos políticos e tomar medidas para anticiparse os efectos inevitables do cambio climático. O 15 de outubro de 2015, a Comisión Europea lanzou o Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía, fusionando as iniciativas anteriores. Esta nova ferramenta pretende reunir aos alcaldes das cidades e pobos europeas nunha rede permanente de intercambio de información para a aplicación de boas prácticas, mellorar a eficiencia enerxética no ámbito urbano, conseguir unha reducción das emisións de CO2 no ámbito territorial local e aumentar a resiliencia fronte ao cambio climático. Para alcanzar estes obxectivos, os municipios adheridos ao pacto comprométense a redactar un plan de acción para a enerxía sostible e o clima, que se chama PACES, nun prazo máximo de 2 anos desde a súa adhesión. É que desde este momento, se aprobamos, teríamos 2 anos para elaborar este plan de acción. O PACES inclúe un inventario de referencia das emisións para facer o seguimento da súa efectividade das accións de mitigación, unha variación de riscos e vulnerabilidades ante o cambio climático. Ademais, cada 2 anos deberase presentar un informe de seguimento do PACES. O Pacto de Alcaldes para o Clima e a Enerxía consiste no compromiso dos concellos signatarios de facer propios os obxectivos da Unión Europea para o ano 2030 e reducir as emisións de CO2 no seu territorio en polo menos
o 40% a través de medidas de eficiencia enerxética e dun maior uso de fontes de enerxía renovable, traballando a súa vez na implantación de medidas de adaptación ao cambio climático e aumento da resiliencia fronte a este, así como un aumento da cooperación coas autoridades locais e regionais similares na Unión Europea e fora dela para mellorar o acceso á enerxía segura, sostible e alcanzable. Sectores como os municipais, residenciais e terciarios e o transporte consideranse sectores clave para a mitigación. As autoridades locais deberán concentrar os seus esforzos en reducir a demanda de enerxía nos seus territorios e adaptar a demanda enerxética á oferta, promovendo a utilización de recursos enerxéticos locais. A Xunta de Galicia, consciente de que o Pacto dos Alcaldes polo Clima e Enerxía é o mellor instrumento para implicar aos concellos de Galicia na loita contra o cambio climático, decidiu participar nesta iniciativa como coordinador no Pacto na Comunidade Autónoma de Galicia, co objetivo de promover e apoiar aos concellos desta comunidade na súa adhesión ao Pacto e conseguir que no 2020 haxa, alo menos, 100 concellos galegos adheridos. Estean todos os concellos de máis de 20.000 habitantes. Coñecedor da importancia das accións locais na mitigación do cambio climático, como a alcaldesa do Concello de Lousame, recoñece que o noso compromiso exixe un liderado político forte, definir os xeitos ambiciosos obxectivos, ambiciosos a longo prazo máis alá dos mandatos políticos, unha interacción coordinada entre a mitigación e a adaptación a través da movilización de todas as áreas municipais implicadas, un enfoque territorial integral e intersectorial, a asignación dos recursos humanos, técnicos e financeiros axeitados, o compromiso de todas as partes implicadas nos nosos territorios, o empoderamento dos cidadáns como consumidores proactivos e participantes nun sistema enerxético responsable e sensible á demanda, accións inmediatas, medidas flexibles e efectivas para agora e para o futuro, non regresivas, a implantación de solucións intelixentes para facer fronte aos retos sociais e técnicos da transición enerxética, revisar periódicamente as nosas accións conforme aos controis e as avaliacións do resultado, que as farán externas e que mandarán desde a Unión Europea a xentes que controlarán, inspectores. Por todo iso, este Concello quere sumarse ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía e adoptar esta iniciativa necesaria para conseguir a sustentabilidade enerxética e a adaptación ao cambio climático do noso Concello. E para que conste, eu, de María Teresa Villana de Pais, a cabeza desta corporación, comprométome a, e nós, o pleno, reducir as emisións de CO2 no noso territorio en a menos o 40% ata 2030, mediante o aumento da eficiencia enerxética e un maior uso de fontes de enerxía renovables. Traballar na promoción de medidas para a adaptación ao cambio climático mediante a creación de plans de acción en favor da enerxía sustentable e o aumento da resiliencia fronte ao cambio climático. Elaborar un inventario de emisións de referencia e unha avaliación de riscos e vulnerabilidades derivados do cambio climático como base para o Plan de Acción para o Clima e Enerxías Sustentables. Presentar o Plan de Acción para o Clima e a Enerxía no prazo de 2 anos a partir da asignatura oficial do Pacto dos Alcaldes para a supervisión e verificación do proceso. Desenvolvido o Plan de Acción, elaborar un informe bianual para a avaliación, control e verificación dos obxectivos, informando dos fitos acadados, e cumprimento do plan. Compartir a nosa visión, resultados, experiencia e coñecemento con outras autoridades locais e regionais da Unión Europea. Adaptar as estruturas do Concello incluindo a asignación de suficientes recursos humanos para o desenvolvemento das accións necesarias. 8. Mobilizar a sociedade civil no noso ámbito para que participe no desenvolvemento do plan de acción. Comunicar os presentes acordos á Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio para facer posible as tarefas de apoio á coordinación. O Concello de Lousame, reunido en sesión ordinaria o día 18 de xaneiro de 2019, aproba a adopción dos seguintes acordos: a adhesión do Concello de Lousame ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía promovido pola Unión Europea e facultar a alcaldesa de Lousame a representar o Concello na asignatura do Pacto de Alcaldes e en calquera outra actuación que requira a súa execución. Antes de decir que se me olvidou antes que o que si reclamaba a FEGAN ali, os alcaldes, e tamén que tiña que haber recursos para poder dedicar persoal a facer os estudos, e decía que si os iba a haber, que iba a haber líneas de axuda para aqueles que firmaron o pacto,
e que nós, bueno, supoño que máis concellos da zona se irán sumando, porque o importante é que sexa un ámbito máis amplo que un concello como nós, no que se pose toda a comarca, non? Para facer unha atención conxunta. Nós vamos a aportar, dentro do grupo de goberno que queríamos, suscribilo, porque creemos que é importante facelo, para facer ese estudio en 2 anos, e despois, a partir de aí, os indicadores, os puntos febres, os puntos fortes que temos, non los van se van a ver reflectidos nese plan, e logo a partir de aí as actuacións que haxa que facer e a financiación autonómica, que hai fondos europeos para isto, que aparte se constitúe, acaba de chegar estes días de comunicación, que antes non había, e reclamaban dende a FEGAN, e reclamaban os alcaldes todos, era que houvese como un gabinete informativo e técnico especialista nesta materia que pudese asesorarnos, e agora se acaba de constituir e aí nos podemos dirixir. Por eso tampouco, ainda que un erro no ano pasado, non trouxemos aquí isto, ata ver se que houvese un sitio onde nos pudesen asesorar e ter a información. Nós somos pequenos e toda axuda é pouca para poder levar isto a cabo. E nada máis, por a nosa parte. Nos, en principio, a idea básica parece-nos perfecta. O que consideramos que non é o momento de que o Concello se adira, porque precisase de recursos humanos, nós carecemos deso, técnicos e financeiros. Mentre non nos aseguren esas partidas, eu non vexo cal é a presa por aderirse. Pois a presa... Despois, aquí, cales son as medidas que se pretenden adoptar aquí inmediatamente, como exige a adhesión? A adhesión o que temos que facer un plazo de 2 anos... Retos sociais técnicos de transición enerxética, solucións inteligentes, cales son? Nós, en primeiro lugar, o que temos que facer, o Concello de Lousame e todos os concellos que se adhiran agora, é un prazo de 2 anos para presentar un informe. É dicir, no que sea como a primeira auditoría que nos haga unha diagnose. A diagnose no que queda reflexado cales son os nosos puntos fortes e os puntos fortes son os que hai que actuar. E é onde nos van a decir o que temos que facer. E logo habrá líneas de axuda que temos que asignar ahora mismo recursos. Sí, ao longo do tempo. Claro, pero de momento non. Ahora o que hai que facer, o clarísimo aí, a variación de riscos e vulnerabilidades ante o cambio climático. E para eso... O punto 3 día, asignación de recursos humanos técnicos e financeiros axeitados. O punto 3. Nos, para facer eso vai a facer, e o dixo clarísimamente na reunión a que asistimos, que para eso nos convocaron, que íamos a ter todo o asesoramento e que o farían desde aí, habrá convocatoria de axuda para poder facer ese plan. Se hai concellos que non fan esas actuacións, a ver, todo o mundo fai o que é a primeira avaliación, despois o que hai que ir facendo e ter 2 anos porque que van a revisar é, a ver, nestes 2 anos hai que facer estas actuacións nas que indique ese plan, vale, de puntos fortes e febles. Se un concello non cumple, se vai fora do pacto. Pero non antes dos 2 anos, pero que hai que intentalo. A ver, eu creo que a vocación de concello, que iso é o que coincidimos, é que todos estamos de acordo en que hai que mitigar o efecto de reducir o consumo de enerxías que non sexan renovables, mellorar a eficiencia enerxética, e como estamos neso de acordo, e resulta que podemos hasta beneficiarnos de experiencias de outros concellos que xa foron diante de nós, porque xa moitos se adheriron o ano pasado e o anterior, e era 20-20-20, e ahora xa vai a ser unha porcentaxe maior, como vostedes poderon comprobar que leí, xa van casi o doble, de porcentaxe que hai que aminorar e mitigar. Entonces, se esos concellos que foron antes, nos aceitamos, imos a ter que estar todos para o ano que ven. Entonces, vamos a facelo agora, se salen unhas liñas, máis posibilidades tenemos de beneficiarnos. E se non salen?